Acompañado polos responsables de Gealsa, entre os que se atopaba o seu presidente Jesús Alonso Escurís, o gobernador do estado brasileiro de Ceará, Camilo Santana, tivo tempo de coñecer as instalacións da conserveira no Bodión. A visita respondía basicamente a un interés empresarial, de cara a unha futura colaboración entre as dúas partes. Las empresas lo que tenemos que ser, en definitiva, es el instrumento de la sociedad para generar riqueza, y el modo de hacerlo es con formación, es con inversión, etcétera. Y creo que hoy estamos materializando esas ideas que son el fruto de muchísimos años, de mucho esfuerzo, etcétera, y lo vamos a ver a lo largo del día. O gobernador brasileiro destacou a importancia de poder colaborar coa conserveira boirense e así fortalecer tamén os lazos comerciais entre Galicia e Brasil. A ideia de fortalecer as parcerias na área da pesca. Mais tarde vamos visitar a escola de pesca aqui e nós queremos fortalecer os laços cada vez maiores entre os dois países, entre o estado do Ceará, e anunciarmos também os novos investimentos que os senhores farão no nosso estado e na nossa região. Un aspecto este no que coincidiu tamén o conselleiro de Economía, Emprego e Industria, Francisco Conde. Entendemos que Ceará xa ven sendo, dende hai moitos anos, unha rexión onde hai unha estreita colaboración, sobre todo a través da presencia de Gealsa e de outros investimentos, querido gobernador, o noso compromiso dende a Xunta de Galicia para seguir fortalecendo estes investimentos e, sobre todo, para seguir abrindo a colaboración entre Ceará e Galicia para novas oportunidades que espero que na súa visita podamos identificar. A apretada axenda do gobernador do estado brasileiro de Ceará continuou posteriormente cunha visita á factoría Escurís, que esta mesma empresa posúe na Pobra do Caramiñal, e tamén á Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira.